segunda vivenda comunitaria de maiores pechada en menos dun mes. Trátase da San Gabriel, unha entidade de xestión privada situada en Xinzo de Limia que foi clausurada despois dunha inspección rutineira. Pero que foi o que pasou desta volta? Pois que a pesar de que a capacidade do centro era para 10 usuarios, ali vivían 5 máis dos permitidos. Algunhas persoas con graus de dependencia para os que non está habilitado o centro. Ademais, a Xunta detectou irregularidades no coidado sanitario dos maiores, así como faltas na súa alimentación. Malio repentino da decisión, todos os maiores afectados xa están recolocados noutras prazas públicas, salvo un deles que volveu á casa. O termómetro puxos en contacto cunha familiar deste usuario e isto é o que nos contou. Non puiden nin dormir. Sorprendeunos moitísimo porque estábamos moi contentos. El estaba moi ben, moi coidado, incluso mellorara, e non entendo por que pasou isto do peche. Os usuarios marcharon chorando. Dende o programa tamén nos puxemos en contacto cunha das traballadoras do centro que non quere dar a cara, aínda que recoñece a sobreocupación, defende a xestión. Eu levaba moito tempo traballando ali e entereime do peche polos familiares dos usuarios. Non vou traballar nun sitio onde se trate mal a xente. Outro revés para as vivendas de maiores despois de que a Xunta clausurara a principios deste mes a vivenda comunitaria Xardín en Amoeiro tras detectar faltas graves nunha inspección e a situación irregular dos traballadores. Ante este panorama, aumenta a preocupación pola situación dos nosos maiores nestas vivendas comunitarias. Seguirá o regueiro de peches? Claro, porque desta volta, cando foi esa inspección da Xunta, Bernardo, que fallos, que infraccións detectaron? Pois foron varios os incumprimentos das normas que rexen os centros sociosanitarios. Escoiten, entre eles, sobreocupación do centro. A vivenda tiña capacidade autorizada para 10 prazas, pero estaba atendendo a 15 persoas, excedendo así o aforo permitido. Outra, atención a usuarios con grau de dependencia inadecuado. O centro estaba habilitado para atender a persoas autónomas ou cun grau de dependencia 1 moderado. Sen embargo, a inspección detectou residentes con graus de dependencia superiores para os que o centro non estaba preparado. Tamén observaron condicións de limpeza e atención deficientes afectando a saúde e o benestar dos residentes ou irregularidades na alimentación, problemas na xestión dos menús e tamén na conservación dos alimentos, o que compromete a calidade nutricional e a seguridade alimentaria. Tras a inspección, a Consellería de Política Social procedeu ao peche inmediato da vivenda. Os 15 residentes foron trasladados a outras prazas públicas, sendo 14 reubicados na residencia pública de Barbadás e un deles atendido pola súa propia familia. Nos quixemos afondar nos motivos e consecuencias deste último peche e ata Xinzo de Limia desprazouse a nosa compañeira Ángela Aboi. Non perdan detalle da súa investigación. Atopámonos na vivenda residencial San Gabriel, que foi pechada esta semana pola Xunta despois dunha inspección rutinaria na que descubriron que había máis residentes do permitido e que as condicións alimentarias pois non eran as mellores. Nos imos intentar falar con servicios sociais e incluso conseguimos falar con algún dos familiares dos residentes. Conseguimos contactar coa familiar dunha persoa usuaria que estivo ali na residencia San Gabriel. Benita, contanos, canto tempo estivo ali o teu sogro e por que decidiste sacalo? Pois estuvo como ya non foron os 3 meses. Decidimos sacalo porque as condicións que eu vía cada vez que iba a velo non me gustaban. Meu sogro caiu 2 veces e o detonante foi pois que encontrei unha señoriña así arrimada a un eso chorando e díxome, caín hai 3 días e díxenlle, pero xa viu un médico, díxome, non estou esperando a ambulancia. Conseguimos falar coa concelleira de Servicios Sociais do Concello que, bueno, contanos un pouquiño. Que aconteceu aquí? Ti que sabes? Mira, nos avisáronos da Xunta que houbera unha inspección rutinaria e que na inspección que se detectaron varias deficiencias, deficiencias graves. Entón, que se iba a clausurar a residencia é o que sabemos. Todos foron reubicados, menos unha persona que o levaron para a súa casa. O señor tiña xente demasiado e maltratada. Horrible, horrible, horrible. Eu non sei como outros días fatoulle un señor caiu abaixo non aos huertos nun camiño. Ás 5 da tarde non sabían que ese señor non había comido. Tiñan que comer, só lle daban a mañá
galleta seca con leite. Eso é imperdonable. Jolines, pois que menos que darlle de comer a xente a trelos limpios. Conseguimos o contacto do propietario da vivenda residencial e imos intentar falar con el a ver que nos conta. Pois así remataba a nosa investigación. Saben vostedes outro paralelismo co caso María da outra vivenda comunitaria que os donos pois non queren facer declaracións, pero moi elocuentes, non? As declaracións dos veciños. Non? Bueno, os que están no día a día, non? Ao final son zonas rurais, pequenas, povos, onde todo se sabe, onde se comentan, non? Entre os propios veciños, pois eses outros veciños que teñen na residencia. A mí pareceme que é moi importante que existan estas inspeccións rutinarias, aleatorias e sorpresivas. Xa insistiron dende a Xunta de Galicia en que ian continuar sendo así, precisamente porque a obriga destes centros é cumprir con todas as obrigas legais, coa mínima de atención a estas persoas que moitas ocasións, como ben sabemos, non poden expresarse coa facilidade que requiren, que están nunha situación de debilidade moito máis que outros adultos e que, como soubemos neste caso, algunhas tiñan un grado de dependencia superior ao 0 e ao 1, que é o único permitido para este tipo de residencias de carácter privado, ou non dependentes ou dependencias irrisorias como a 0 ou o 1. Se non teñen os medios para atendelos, é unha desatención, aínda que o trato non sexa vexatorio, só faltaría, ou maltrato acreditado como violencia non sobre eles, pero non boa alimentación, non atender coas recursos necesarios a xente que ten grados de dependencia importantes e demais, xa non é unha atención... Dende logo, é un aviso a navegantes, non? Que se fagan estas inspeccións sorpresa, Miguel Ángel. Sí, creo que é unha práctica que se debe potenciar. É certo que a Xunta xa o anunciou. Van dous casos nun mes, un deles foi unha denuncia, outro foi unha inspección rutinaria, polo tanto, creo que se deben potenciar ambas as dúas vías, é dicir, hai que animar a xente a denunciar cando note que algo está pasando irregular nun centro deste tipo, ten que ser normal que se denuncie, ten que ser normal a inspección e ten que ser normal tamén a medida correctora no caso de que faga falta. Por lo tanto, hai que normalizar un pouco que isto pode suceder. Desgraciadamente, hai moitas instalacións deste tipo e o que debe suceder é que funcione o sistema que corrixe. A min dá má sensación, Alejandro, que estas inspeccións funcionan cando son así sorpresa, non? É dicir, que a xente non se espere, non? Que van a chegar uns inspectores da Xunta, porque a outra vez, que o contamos aquí tamén, pois pillaron infraganti como lles estaban dando os maiores para comer, pois patacas con leite, en fin, pois que presenciaron eles en persoa a dieta que lles daban na residencia, non? Efectivamente, o carácter sorpresa da inspección é a propia natureza que ten que ter, non? Pasa no ámbito laboral, pasa no ámbito incluso fiscal en ocasións, pero dende logo neste tipo de residencias tamén. Efectivamente, como falaba María antes, hai distintos planos aquí de control e de infracción. Non é mesmo cometer un delito, evidentemente, que ter unha infracción de tipo administrativo. As consecuencias non son as mesmas, pero evidentemente poden ser graves. Poden falar do peche da residencia, de multas altísimas, da prohibición de traballar no futuro nesta mesma actividade, é dicir, hai que ter un control. E aparte, os ser persoas maiores, igual que pasa cos rapaces, cos cativos, hai que ter un especial cuidado, non? E por eso hai normas tan estrictas no ámbito administrativo, sempre pensando no maior cuidado posible para estas persoas que o merecen, e, por tanto, hai, pois, repito, moita especificidade en tanto cantos que pode haber, o tipo de dependentes que poden ter e demais, non? E, dende logo, a inspección funciona moi ben. Que pálpito tes, Jesús? Crees que pode haber? Porque isto, claro, pode provocar na xente, incluso persoas que teñan os seus familiares en centros deste tipo, unha inquedanza. Crees que estamos ante feitos illados ou que pode haber máis casos, como nos preguntábamos hai un momento? A ver, pode haber máis casos, é seguro que os hai, non? Pode haber inquedanza entre os familiares, pero eu penso que é mellor eso, a que haya, pois, haxa oscurantismo ou que non se sepa o que pasa. As inspeccións son boas, teñen que ser,
como decía Alejandro, teñen que ser por sorpresa, porque é a única maneira de ver isto o que pasa aquí, non? Porque aquí é como na violencia de xénero, saber que pasa de portas para dentro é moi difícil, e moitas veces estas persoas, os residentes, non teñen capacidade para protestar, para manifestar a súa situación. É o que fai máis duro estas situacións, exacto. xogar coa vulnerabilidade da xente maior que, en fin,